Señoras e señores, moi boas noites dentro do Auditorio Municipal de Ribadumia. Estamos a menos dun mes para esas eleccións municipais e nas últimas horas xa o verían vostedes e coñecíamos sondaxes de intención de voto para as principais cidades e vilas de Galicia. Esas enquisas deixan entrever unha notable fragmentación do que é o voto, coas posibilidades de pacto que este panorama pode abrir. En todo caso, esas consultas tamén revelan outro aspecto importante, e é que unha porcentaxe moi relevante de electores aínda non teñen decidido o sentido do seu voto, do seu sufraxio. Pois ben, aquí en Canal Rías Baixas nos temos a intención de botarlles unha man na medida do que poidamos para poder decidir. E como? Pois con estes debates que vimos organizando nas últimas semanas e que continuaremos ata o día 22 de maio. De momento, levamos 10 e hoxe é a quenda do Concello de Rianxo. Imos ter a oportunidade de escoitar cales son os argumentos dos tres partidos políticos que acadaron representación municipal nas últimas eleccións, é dicir, Partido Popular, PSDG, PSOE e BNG. Lembrolles que en Rianxo preséntase unha cuarta forza política, Rianxo en Común, que é pois evidentemente unha opción tan válida como as que hoxe nos acompañan para ser depositaria do seu voto. Logo desta pequena introducción, se lles parece, imos uns breves intres á publicidade, tomamos posicións e comezamos co debate de Rianxo. Programa patrocinado por Grupo Automoción La Junquera, Mamparas Rías Baixas, Neumáticos Tino, Autos Patiño Noia, Granitos Santa Eulalia. Presenciamos o seu nacemento. Creamos os mellores acabados, os deseños máis exclusivos e os poñemos nas túas mans. Por iso, ti confías en nós para coidar del. En Autos Patiño temos todo o necesario para a reparación e mantemento do teu vehículo. Autos Patiño, o teu coche sempre como o primeiro día. Se queres evitar resbalos como este, cambia a túa bañeira por unha ducha. Eu o fixen en Mamparas Rías Baixas. Encárganse de todo e foron moi profesionais, limpos e baratos. Eu quedei encantado e agora vanme facer a cociña. E a miña nai cambiaronlle as portas e o baño inteiro. Mamparas Rías Baixas. Reformas, baños, cociñas e portas. Visítanos na rotonda do Porto de Vilagarcía ou en www.mamparasriasbaixas.com. Os especialistas en mamparas e reformas de baño. Neumáticos Tino se une a la red Euromaster para darte el mejor servicio. Venta de neumáticos de las primeras marcas. Mecánica en general y electricidad. Atención a particulares, empresas de renting y profesionales. Somos servicio oficial de tacógrafos VDO. Elige Neumáticos Tino. En Noia, Ribeira y Santiago. Creciendo con tu confianza. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides. En Granito Santa Eulalia temos a solución para casas e edificios. Revestimento de fachadas, renovación de interiores e traballos de arte en peches e balaustrados. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granito Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. ¿Eres transportista profesional? ¿Trabajas con tu coche, furgoneta, camión? Resolvemos todos tus problemas, de todo tipo y de todas las marcas. Arosa Diesel, los mejores especialistas en tacógrafos e inyección diésel. Grupo Junquera. Latero Primeiro, empresa líder no sector do mar. Actuacións de saneamento no litoral. Instalación, mantemento e sondeos de balizas, faros, flotadores e pantaláns. Reparación de bateas. Consulte o seu presuposto sen compromiso. Latero Primeiro, innovación e técnico ao seu servizo. Imagina a casa dos teus soños? En Serdeco facemos a realidade. Encargámonos da xestión integral da túa vivenda. A nosa oficina técnica e os nosos profesionais traballan coa tecnoloxía e os materiais máis modernos. Atención personalizada e seguimento diario da obra, porque facer realidade o teu soño é o máis importante para nós.
Serdeco Contratas, servizos profesionais de principio a fin. Pois xa estamos de volta despois deses minutos publicitarios e anunciaballes nesa introducción que hoxe imos debater sobre o Concello de Rianxo. Un concello no que queremos saber que pasou nestes últimos 4 anos e, sobre todo, tamén queremos que os candidatos que aquí nos acompañan nos expliquen cales poden ser as liñas mestras das súas actuacións de cara a eses novos 4 anos que comezarán despois do 24 de maio. Ademais, hai un elemento moi interesante e que Rianxo, co aproximadamente uns 9.800 persoas no censo electoral, quero que saiban que nas últimas municipais estes 3 partidos que nos acompañan só tiveron entre eles un máximo dende a primeira ata a terceira forza política de 400 votos de diferencia, o que quere dicir cal é o apretada da situación do panorama electoral nese concello. Sin máis dilación, vou pasar a presentarlles a quen hoxe nos acompaña. En primeiro lugar, preséntolles a Adolfo Muiños, que é actual alcalde de Rianxo e o candidato polo BNG. Moi boas noites. Boas noites. Estamos tamén con Mari Carme Figueira, que é candidata polo Partido Socialista, polo PSDG. Moi boas noites. Hola, boas noites. Temos tamén a Norberto Uzal, que neste caso é o número 2 da lista do PP tamén neste concello. Moitas grazas tamén a vostede por acompañarnos. Grazas, boas noites. Grazas aos tres por acompañarnos e, sobre todo, por vir a explicarlles aos veciños e as veciñas de Rianxo cales son as propostas que lles van a levar nese programa electoral. Explícolles moi brevemente cal é a mecánica. Hai 3 bloques electorais dos 25 minutos cada un. No primeiro facemos un repaso pola legislatura que expira e despois nos outros 2 xa vamos a propostas de futuro. Na primeira falaremos de asuntos económicos e de servizos sociais e nesa última parte falaremos de infraestructuras, propostas nesa materia e tamén en servizos municipais. Está todo dito, os prolegómenos feitos, simplemente facemos, amosámoslle neste caso este pequeno vídeo introductorio para que vostedes tamén saiban cal é o panorama nesa vila, en Rianxo. Rianxo é un concello moi mariñeiro da provincia da Coruña que conta con case 59 km cadrados divididos ao longo das súas 6 parroquias. Dende 2010 ata 2014 a súa poboación baixou en case 350 persoas ata situarse nos 11.479 habitantes. Nas eleccións de maio terán dereito a escoller 17 edís, os mesmos que teñen agora. Os resultados das municipais de 2011 foron moi axustados e a corporación quedou constituída por 6 concelleiros do PP, outros tantos do BNG e 5 do PSDG-PSOE. Deste xeito, un pacto entre nacionalistas e socialistas levou ao candidato do BNG á alcaldía nun goberno bipartito. O reconto dos votos deixou clara esa igualdade electoral. O PP acadou 2.439 sufraxios, o BNG 2.146 e o Partido Socialista 2.030. A abstención tamén foi elevada, algo máis dun 30% do censo non acudiu ás urnas. Na cita do 24 de maio, ademais destas 3 formacións políticas, PP, PSDG e BNG, os veciños terán a súa disposición unha cuarta papeleta. Trátase da de Rianxo en Común, un partido de recente creación encabezado por Antón Castro. Resumo de como está agora mesmo a situación política en Rianxo e comezamos, se lle parece, Adolfo, candidato do BNG, como foron estes últimos 4 anos? Os veciños están mellor ou peor que en 2011? Creo que están mellor pese a todo o que pasou. Estamos a falar do pior período en xeral para todos os concellos do país e incluso do Estado español, donde alguén decideu que a débeda bancaria que a tiñamos que sufrir en recortes sociais, en recortes en sanidade, en recortes en prestacións, e que as partes máis cercanas aos veciños, como éramos os concellos, os menos endebedados de todo o sistema, tivemos que ser os que sufríamos tamén os recortes. Tuvemos que pagar a débeda das comunidades autónomas, tuvemos que pagar a débeda bancaria e sufrimos os recortes os máis cercanos, os veciños en primeiro lugar e en segundo, a administración máis próxima, a veciñanza como é os concellos, con recortes e con intentos tamén de recentralizar, buscando que esa débeda que tiñen os bancos fose financiada de boa maneira cos recortes e co aforro que tiñamos os concellos. En Rianxo non fomos alleos a este proceso, en Rianxo había unha débeda moi elevada, unha débeda que chegaba no ano 2011 ao 70% do seu orzamento e a día de hoxe está no 20%. Este ano, cando rematemos de pagar, prácticamente nos tocou vivir
un mandato pagando 1 millón de euros cada ano, pois vai quedar unha cantidade de aproximadamente 130.000 euros ano durante 10 anos. De 1 millón a 130.000. Eso vai ser o que haxa que pagar, que nos pon nunha situación evidentemente moi favorável, moi ilusionante, donde ese diñeiro que antes iba a pagar a débeda bancaria, esa débeda aos bancos agora se vai poder convertir en investimento. Eu creo que é un futuro moito mellor e así as contas o demostran. Mari Carmen Figueira, candidata do PSDG, como valoraría vostede estes 4 anos? Os veciños considera que están mellor ou peor que fai 4 anos? Eu, se me permiten, antes de empezar, gustaría ter un recordo para Carlos Gei, que realmente eu quero resaltar que foi un home que traballou por Rianxo moito e sempre estivo nos lugares onde había que defender Rianxo e as súas xentes. Despois, tendo en conta que eu non estive no grupo de goberno, porque nesta legislatura non participei, decir que, bueno, hai que ter en conta, valorar o que o BNG e o PSOE apartaran as súas diferencias e foran capaz de levar adiante un goberno de proveito para Rianxo. Hai que valorar realmente o esforzo que se fixo para pagar a débeda, pero a min gustaríame tamén facerlles ver aos rianxeiros e rianxeiras de onde naceu esa débeda. Esa débeda témola porque disfrutamos de uns investimentos que no momento en que nos queríamos ter era necesario endebedarnos. Entonces hai que pensar que se non houbéramos feito naquel momento, pois ao mellor non disfrutábamos hoxe en día dunha piscina, dun auditorio. Eu preguntaríalle en Rianxo agora, entenderíamos sin unha piscina, sin que a xente de todas as idades poidera disfrutar e coidarse, porque eu non sei se vostedes van á piscina a Rianxo, pero eu vou e en varias horas do día, sobre todo cando vai a xente maior, que dá gusto velas xente que non sabía nadar e que aprendeu, e que desa maneira, pois é unha maneira de sentirse activo, incluso de aforrar en medicinas, diría eu. Respecto de se poderían estar, pareceme que ao mellor poderían estar mellor. Eu teño que decir que non son tempos de recursos que che sobren, pero había que ao mellor buscar a maneira de, sin moita inversión, nin xa sabemos que non son épocas de grandes obras, pois manter o que hai. Moitas grazas. Norberto, cal é a súa opinión, a opinión do Partido Popular sobre estes últimos 4 anos? Pois co máximo respeto, por suposto, as persoas que tiveron neste caso a responsabilidade de gobernar e intentar facelo pois co mellor que souberon e probablemente o mellor que puideron, o certo é que o balance non pode ser positivo. Neste sentido, creemos que son 4 anos perdidos para Rianxo. En Rianxo non se fixo nada que supusera un avance durante estes 4 anos, polo que atinxe a xestión económica. Teremos oportunidade de explicarnos, pero non podemos compartir as explicacións que dá o alcalde. A xestión económica, evidentemente, non é boa, con independencia das posibilidades de pagar a débeda. A débeda foi contraída por un dos seus socios de goberno nas etapas anteriores, polas razóns que fora, pero o certo é que Rianxo ten un déficit de equipamentos e ten un déficit de ventaxas en relación con outros concellos da comarca. Hai outros concellos da comarca que tuveron outros gobernos e foron quen de desenvolverse, foron quen de avanzar, foron quen de xerar oportunidades para os seus veciños. En Rianxo perde poboación, a xente vai a pasear outros sitios, ten que ir a traballar fora de Rianxo, o Concello non foi quen pois, de dar un paso adiante, de convertirse nun dinamizador pois, da economía de Rianxo, e non foi quen pois, de avanzar, conseguir o concurso de outras administracións, tamén para facer investimentos que son necesarios, e despois falaremos deles. En este sentido, pois, entendemos que non somente é necesario administrar cos cartos que ten o Concello, que son escasos, son limitados, son pouco máis de 7 millóns de euros, e con eso hai que atender un montón de gastos correntes. Hai que tamén buscar o concurso de outras administracións para facer investimentos que son necesarios. Neste sentido, entendemos que non hai nada reseñable nestes 4 anos. Alcalde, cales son os maiores logros, segundo o seu punto de vista destes 4 anos? Pese o panorama negativo, que evidentemente, eu creo que como administración ou doutra administración, efectivamente, hai algo de culpabilidade de que das outras administracións, entendendo a política como unha solo dar para as administracións amigas, imaginemos que levemos eso tamén á práctica de goberno, que nós só administremos para os nosos veciños. Sería entendible que só administráramos vendo a casa se é do Partido Popular, se é do BNG ou se é do PSOE. Non se entendería que hai que facelo para todos. Pois, sin embargo, as administracións que nos rodearon, todas do signo do señor Norberto, pois non foron quen
de pensar na xente. Xa non digo de pensar nun goberno diferente, pensar en necesidades da xente. Aínda así, hai que sorprenderse, porque hai 2 millóns de euros gastados, máis de 2 millóns de euros, en obras de equipamento en Rianxo. Abastecemento de Iñobre. O que pasa é que están por debaixo, hai que coñecer e patear as aldeas, e hai que coñecelas e sabelas, estar aquí, estar en Rianxo, entón hai que velas, que ás veces non se descubren, pero abastecemento Iñobre, 76.000 euros, mellora en parques de Rianxo, 28.000, viais varios no Concello, 46.000, reposición de alumiado no polígono, 31.000, área deportiva de Leiro, 56.000, saneamento da Laxe Grande, 55.000, saneamento do polígono industrial, 40.000, ampliación do centro social de Asado, 73.000, e así podría seguir hasta cerca de 2 millóns coa concorrencia de outras administracións que nos deron o mínimo e o xusto que lle darían a calqueira outro concello. Por mencionar incluso a rapidez da reposición dunha ponte, que a xente se sorprende ás veces que costou 300.000 euros, pois fomos quen de conseguir o concurso do Ministerio de Costas e Medio Ambiente para repoñer unha ponte queimada que costou 300.000 euros. E así podría estar falando de saneamento en varios sitios, en Ourille, en Alaxe, en Outeiro, na área de rehabilitación, con cerca de 36 actuacións e 320.000 euros doutras administracións invertidos en Rianxo no período 2011-2015. Son pequenas, son humildes, son obras de saneamento, son obras de abastecemento, son pequenas reparacións, non hai grandes aventuras, pero si fomos quen de que o que tivemos darlle vida. E ese auditorio, que no seu momento se fixo, que houve que pagalo e se acabou de pagar agora aínda, pois fomos quen de convertirlo en referente cultural de toda a comarca. E esa piscina, que eu por lembrar outros concellos amigos que en teoría vivían na abundancia, pois hai algunha piscina próxima que aínda non abreu, que houve obras durante 2 anos e estivo pechada, e durante algunha administración tamén cercana aínda non a conseguiu abrir, porque as piscinas costan cartos, as piscinas hai que alimentalas, e a nós nos costa 80.000 euros de canon anualmente. E hai que dar servizos, e os servizos, a sorte que en Rianxo, por si só, sin o concurso de outras administracións, mantívose e as cousas están así. Oxalá veñan máis, e se hai amizade ou se hai algunha maneira saber e pensar na xente, seguramente poderán vir, pero hai que pensar na xente, non no color de quen goberna cada un dos concellos. Mari Carmen, algo que engadir? Sí, referente a eso, a mí tamén me parece que iso de xustiza, que non temos por que mirar as votacións, nin os resultados, nin quen está gobernando, senón que hai que mirar aos rianxeiros e rianxeiras, porque non podemos agora vir dicindo que vamos a conseguir, por exemplo, o centro de día, que é unha das inversións que eu intentaríamos acadar, porque xa que nos concellos da Redonda eu creo que o hai en todos, non estou moi segura, pero Dodro, entonces para que os nosos maiores non teñan que desplazarse a outros concellos, deberíamos nós tamén poder ter un centro de día. Decir que xa hai 5 anos, polo menos, é dicir, na outra legislatura, ten a disposición unha parcela a Xunta, que sigue sendo xa daquela era do PP, e a disposición para executar esa obra. Entonces non me parece que, porque non seamos un goberno amigo, teñamos que perxudicarnos por eso. Digo que, ten razón Adolfo, non abrir esas portas que as institucións superiores, bueno, superiores non, as que cercanas a nós, que son a Diputación e a Xunta, tamén entre elas deberemos de ir mellorando a nosa sociedade para que algún día non nos podan decir cando se presenten as eleccións do Estado ou da Xunta, cando ao terminar de ganar as eleccións, pois din gobernaremos para todos. Entonces, despois non percibimos eso, porque realmente vemos que hai bastantes desagravios comparativos, donde ves que os teus veciños, que ao mellor son máis amigos, e fan asfaltados con aglomerado en quente, e nós temos que bachear como podemos. Entonces, a mí non me parece que eso sea xusto. Cal é a súa opinión sobre que hai esa... A miña opinión é que non, a miña opinión é que moitas veces o que se busca é a confrontación en vez da colaboración, é indiscutible, ou moitas veces non se xestiona adecuadamente para que veñan determinados investimentos. O Concello de Rianxo
ten perdido recentemente unha subvención da Xunta de Galicia para adquirir un coche da Policía Local simplemente porque non presentou os papéis en tempo e forma. Eso xa se leva repetindo algunha outra vez. Hai unha segunda vez que nos negades. Acaba de chegar a segunda comunicación de negación de subvención para un vehículo. O único concello que manda a súa Policía Local aos montes para colaborar coa Xunta de Galicia en época de máximo risco e patrulla a Policía Local. Pedimos dúas veces para seguir con esa tarefa e dúas veces non la negaste. Non pediu en forma, como pasou noutro caso, como pasou coa axuda para a carpa da Deputación, que aínda está sen asinar o convenio. Non é que non se axude, que moitas veces non se pide de xeito adecuado ou non se fan os trámites como hai que facelos. Neste sentido, creo que non existe discriminación en canto a como están o que presume o alcalde das obras das infraestructuras, das obras das vías. Bueno, creo que os veciños de Rianxo só teñen que sair á rúa e ven como está todo, como hai baches por todas partes. Non vamos a falar dos parques infantís, porque é algo que están en xeral nun estado lamentable, verdadeiramente. Entón entendemos que non é solamente que non fóramos a mellor, e que non se mantén nin siquiera o que hai. O certo é que, a pesar de que se presume, creemos que non hai avance neste sentido, e creemos que hai que facer outra política que busque realmente a colaboración e que busque investimentos importantes, pois como é no tema do saneamento, que é moi necesario, a ampliación da depuradora, que é necesaria para salvaguardar os recursos marisqueiros e marítimos que ten Rianxo. Bueno, hai que convencer tamén a outras administracións para que invistan en Rianxo. Outras administracións están convencidas, de feito, tiñan que ter investido 4 millóns de euros en Rianxo no plan de saneamento Arousa Norte 2009-2015, en concreto en Rianxo. 4 actuacións, ademais que priorizaron e que evidentemente desde o Concello se puxeron todas as facilidades. A primeira é a instalación dun tanque de tormentas. O tanque de tormentas é fundamental para evitar os verquidos á ría. Eso é previo, ese tanque de tormentas, a que se poida ampliar a depuradora. Esa é a primeira medida e Augas de Galicia clarificouna como número 1 para realizar en Rianxo. Vai pasando o tempo, a nadie se lle escapa 2009-2015, que estamos no 2015 e a obra non está. E eran fondos europeos, manexar fondos europeos para que investiran en Rianxo. A primeira, o tanque de tormentas, a segunda, a ampliación da depuradora, e o terceiro, un colector novo que tampouco está. E se está acabando o 2015, estamos no mediados de ano, e eses investimentos que a Xunta de Galicia só tiña que manexar, porque non son seus, son da Unión Europea, para sanear a ría de Arousa e contribuir decisivamente a Rianxo, pois non nos invertiu en Rianxo. E non é cooperación ou falta de cooperación. Podería mencionar 2 escolas taller solicitadas para ir avanzando no do centro de día. 2 escolas taller que non concederon ninguna, colaborando coa Xunta de Galicia, 2. Poderíamos estar falando tamén da reposición de poñer por debaixo soterráneo o cableado de media tensión en Taragoña, 2 veces solicitado, ninguna. 10 solicitudes de entrevista, dicíndolle a señora conselleira, ofrézome outra vez, xa sabe usted que ten os terreos para construir ou que ten tamén a posibilidade de restaurar a antigua clínica, a clínica vella de Rianxo. Hasta 10 veces solicitado e, bueno, foi capeando, non se quixo, é dicir, colaboración hai. O que pasa é que chega un momento onde, evidentemente, como pasa co do vehículo, que ao final acabas non confiando na outra administración e os teus traballadores, os traballadores do Concello, acabanse fartándose e cansándose de mandar infrutuosamente solicitudes de subvencións. Entón, quero dicir, efectivamente, vamos recuperar o tono institucional, recuperémolo, poñámonos todos serios e, de alguma maneira, pensando na xente, pero non decir que o Concello non colabora. O Concello está sempre moi atento e sempre a disposición das outras administracións, mantendo un talante institucional, ademais, cordialísimo, colaborando coa Xunta de Galicia en labores que ás veces incluso os concellos do Partido Popular non fan, como a creación de brigadas no verán para colaborar, que o Concello de Rianxo pon 2, o Concello do Barbanza que máis brigadas pon, é dicir, que os que máis colaboramos na extinción de incendios, e, sin embargo, isto en outras materias pois non se ve esa colaboración. Quería sacar outro asunto que é o tema do Pexón, porque o anterior era de 1985, si corríxame se me equivoco, por favor, e parece que hai unha aprobación inicial que prevé construir 3.528 vivendas en 16 anos. Como están os traballos? Está en período de alegacións, creo recordar, presentáronse unhas 1.000 alegacións. Consideran que se vai poder chegar a un acordo sobre isto?
Eu entendo que aí sí que hai responsabilidade. Eu fago miñas unhas palabras que lía hoxe na prensa do alcalde de Porto do Son, do Partido Popular, donde decía que é preferible un mal pexón a non telo. Evidentemente necesitamos facer un pexón a medida de Rianxo. Eu creo que todo o mundo está traballando nese sentido. Houve un período amplo de alegacións para chegar a 1000, 3 meses de alegacións, cando ás veces podes escoller entre un mes, 2 meses ou 3, fomos o período máximo de alegacións, e todos xogamos, por así decirlo, nun campo que non nos é alleo, é dicir, hai unhas directrices que marca a Xunta de Galicia, unha maneira de entender o planeamento, unha maneira de entender os núcleos, e todos xogamos con iso. Nós, desde un primeiro momento, quixemos facer un plan xeral que se axustara e que fora aprobable. Non quixemos quedar ben coa veciñanza, non quixemos quedar ben pois con ninguén. Buscamos que fose aprobado, que, de alguma maneira, fose un camiño a percorrer. En ese sentido, ten o aval da propia Xunta de Galicia a través do urbanismo, do Departamento do Urbanismo, que lle deu o visto bon, ao menos, a esa aprobación inicial. O camiño está aí, o que si non quixemos, dentro do que entendo eu tamén que debe ser a cordialidade dunha institución, meternos agora, en pleno período electoral, a responder e a facer o que non debemos. Esa será unha tarefa que agora o equipo que entre vai ter as alegacións a súa disposición para xuntarse co equipo redactor e poñerse a contestar unha a unha as alegacións e modificalo, de ser o caso, no beneficio de todos e todas. É positivo para vostede ese plan xeral, Mari Carmen? Eu recoñezo que é un documento importante, é necesario para un pobo, para crecer ordenadamente, pero o feito de que houbera tantas alegacións, pois ao mellor faime pensar que ao mellor non se fixo todo ben que se podía. Entonces, eu creo que as alegacións os veciños e veciñas deben de estar seguros de que se mirarán con todo rigor, intentando atender á maioría delas. Sábese que hai unha legislación moi ríxida que cumplir e, bueno, non podes aprobar como quererías, pero, bueno, a mellor realmente temos que saber por onde queremos medrar, onde queremos protexer, e así. Norberto, que considera usted ese pexón? Que lle parece? Pois eu considero que Rianxo iba un pouco atrasado nesta materia, porque neste sentido tiña un instrumento atrasado que non permitía un desenvolvemento sostible e como debe realizarse do pobo. Considero que se fixo un esforzo con este pexón, pero considero que ese esforzo non abonda aínda. Considero que o gran número de alegacións que se presentaron na fase de alegacións debería facer reflexionar. Eu creo que hai que reflectir e hai que reflexionar precisamente sobre un aspecto determinado. Entendo que o pexón non explorou todavía todas as posibilidades para recoñecer a posibilidade de desenvolver os núcleos rurais. É dicir, hai unha serie de veciños que teñen as súas casas e que construíron as súas casas no medio rural con licencia. Non estou falando de veciños que construíron espazos diseminados, sino en núcleos, e que agora ven como consecuencia da aprobación deste plan, quedan en unha situación de fora de ordenación, na que as súas propiedades quedan devaluadas, van a ter unha serie de cargas que non terían. Entendemos que en algúns destes casos é necesario facer un esforzo para incluir primeiro o que hai dentro dunha ordenación e despois permitir o desenvolvemento destes núcleos rurais. Se queren apuntar algo máis sobre o pexón, ten 30 segundos cada un. Sí, basicamente que efectivamente hai que darlle volta a todas esas alegacións, incorporar as posibles, sen esquecer que a propios núcleos, algún deles está sendo cuestionado por algunha administración que pon alegacións e pon peros a que determinado núcleo se recoñeza como tal. E logo hai o que hai, que efectivamente hai un marco que fala de único tradicional e a partir do núcleo tradicional ou do común, pois traza un perímetro, e esa é unha eiva, e efectivamente deixa casas non fora de ordenación, algunhas quedan catalogadas como rústicas, incluso, co que pode ter pois ás veces, pero incluso algunha desas vivendas pois ten o valor que ten, porque é unha vivenda rematada, unha vivenda que se poderá ampliar en pequena medida, pero para eso está, e agora veñen as alegacións e podemos contestar e de maneira sosegada incorporar moitas desas suxerencias que desde logo así se van estimar evidentemente. Sí, María Carmen, quere apuntar algún aspecto máis? Simplemente que os rianxeiros e rianxeiras saiban que, ou teñen que saber que o equipo de goberno que sala destas eleccións terá que defender os seus intereses. Eu, desde a miña experiencia de legislaturas anteriores, pois digo que os primeiros interesados en que se podan facer casas e a xente poda quedarse en Rianxo é o Concello.
pero tamén hai que entender que ten que ser de forma ordenada e lóxica. Entonces, simplemente tratar, xa se sabe que non se pode ter contentos a todos e a todo o mundo recoller, pero bueno, hai que ter en conta que, como di Adolfo, foron recoñecidos algúns núcleos que antes non existían, entonces que ali tamén había moitas casas, entonces, claro, hai que ver. Sí. Algún apuntamento máis sobre o tema do Pexón, Norberto? Non, simplemente que o Partido Popular, si ten a sorte de ter a confianza dos veciños, pois vai a revisar dun xeito profundo este documento para intentar que os veciños que viven no medio rural teñan as mesmas oportunidades que os que viven no núcleo urbano. Entendemos que, a pesares de que sí que é certo que existe unha normativa e unhas directrices, aínda non se exploraron todas as posibilidades que permite esta normativa para darlle posibilidades aos veciños que viven no rural. Ben, nas últimas datas tamén, nas últimas semanas tamén se aprobou o orzamento para este ano, 7,3 millóns de euros, segundo teño aquí os datos. Como está a situación actual do Concello? Páganse as facturas a tempo? Cal é a situación? Non diría a verdade se digo que o Concello está cumprindo ratios. O Concello cóstalle pagar, recoñece as facturas, de alguma maneira o que está buscando liquidez. Nós temos un peculiar sistema tamén de funcionamento no sentido de que a recadación íntegramente a levamos desde o Concello. Nós non nos beneficiamos de medidas que hai de xente que traspasa ás veces o que é a recadación municipal a outras administracións. Falamos da Diputación de Pontevedra a través do Oral ou da Coruña, que tamén teñen transferido. Nós optamos por manter unha recadación propia. Aí vai o grande volumen de diñeiro que nós pagábamos ao banco. Ese diñeiro nas mans do Concello permitirá ter unha liquidez suficiente e, de feito, pois se sigue progresando no que o pago. Se está rebaixando os períodos medios de pago e, sobre todo, o que si hai, que ás veces a candidata, lamento que hoxe non estea connosco, porque normalmente estaría ben que debatéramos os que vamos de cabeceira de lista para coñecernos, non? Pero reprochanos que levemos moitos recoñecementos extrajudiciais de crédito e eu lle digo, mire, estes recoñecementos extrajudiciais é porque non queremos deixar nada debaixo do caixón, queremos que todo agrome e que todas as facturas estean plenamente á luz do día, aprobadas polo Concello e que se poidan pagar. Conforme vayamos mellorando, conforme o que falaba antes, dese millón que se estaba pagando aos bancos, que agora van ser 130.000 euros en 10 anos a pagar, hai unha horquilla suficientemente grande para poder permitir que se vayan pagando e poñernos o día e ir mellorando. Non hai varas máxicas, non se fai dun ano para outro, non se consigue pasar de 70 a 10 días cun golpe de temón. Nin a candidata do Partido Popular, nin o segundo da bordo vai conseguir tampouco. Son todo temas progresivos e que na medida en que poidamos ir mellorando esas cousas se vai ir mellorando. Pero eu escaparía desas varitas máxicas porque nas hai. Sí, cal é a situación das contas do Concello según o seu punto de vista do PSOE? Bueno, eu os coñecementos en profundidade non os teño, pero bueno, eu espero que sexa unha xestión austera. Quero dicir, eu entendo por austeridade facer o gasto necesario ao menos custe posible, entonces eu confío e sei que están a facer os gastos necesarios e mirando cada euro que sale do Concello, porque eu son coñecedora de que hai partidas que non podes ti controlar o gasto, porque se vamos á partida de alumeado público, porque non vas a pagar, outras moitas, pois eso xa che lastra moito a túa posibilidade de gasto. Entonces, a idea é que haxa que ir atendendo esas demandas que día a día che van aparecendo e que tes que ir solucionando para ir borrando flecos que a xente de Rianxo viva, de Rianxo de parroquias. Cando falo de Rianxo quero que me entendan que estou referíndome a todos os que viven no territorio de Rianxo, o que vivimos. Entonces eu creo que hai que facelo con responsabilidade, o gasto. Sabemos que aínda nunha casa é casi moi difícil controlalo, pois máis nun concello. Entonces eu creo que non existen varas máxicas, é verdade. Entonces o que temos que facer é facelo con responsabilidade e priorizando as cousas máis importantes.
Para vostede, cal é a situación das contas do Concello pro PP? Pois é manifestamente mellorable, porque creo que estamos tocando no punto flaco desta equipa de goberno. Realmente a situación económica non é nada favorable, e non o digo eu, o din os propios órganos internos do Concello. O alcalde di que se vai progresando adecuadamente. Sin embargo, os propios informes do Concello, no que atinse o pagamento a proveedores, di todo o contrario. No terceiro trimestre de 2014 se tardaban 67,28 días en pagar. No cuarto trimestre o atraso era xa de 76,78 días. O alcalde elevou ao pleno uns orzamentos que non cumplían co obxectivo presentado no propio plan de axuste que el sometera con anterioridade ao pleno. O Concello, según os datos que anticipa a propia intervención municipal, vai a pechar o orzamento de 2014 con remanente de tesorería negativo, que vai a obligar a adoptar unha serie de medidas correctoras. Eso non o digo eu, o di a propia interventora municipal, señor Muiños. Despois, vostede fala dos recoñecementos extrajudiciais. Os recoñecementos extrajudiciais, evidentemente, vostedes abusan dos recoñecementos extrajudiciais porque vostedes, no último pleno, ainda levaron 120.000 euros en recoñecementos extrajudiciais. Esos son facturas que vostedes, que corresponden a gasto que vostedes realizaron sin seguir o procedimento establecido. É dicir, vostedes gastan sin saber antes se hai fondos para facer frente a eses gastos ou non. Esa política está levando precisamente a que se encendan todas as luces vermellas. A propia interventora, no informe de orzamento, lle está avisando que, a pesar de que formalmente cumple, presenta un orzamento equilibrado, que realmente, cando faga a liquidación, ese orzamento non vai a estar liquidado. E por qué? Porque precisamente estaban guardadas no caixón esas facturas que vostede non pagou. Por alusión, se que sí, responderíamos... No, é que acaba de dicir el, que a interventora do Concello que tan profusamente cita fala dun orzamento equilibrado e un orzamento suficiente. E nos di que estamos saindo, que efectivamente estamos saindo, e as magnitudes van por aí. E o recoñecemento extrajudicial, en moitos casos, ven derivado das nefastas políticas do ministro amigo Montoro, que se inventou a regla de gasto que impide que concellos con solvencia financiera que teñen os ingresos poidan seguir gastando en cousas que realmente pagan a pena. E eu en todo momento levo 4 anos berrando como fan outros correligionarios delo. O que pasa que eu o fago en público e os outros pois aproveitan os momentos nos que se encontre contigo de berrar contra Montoro. Os concellos galegos, moitos con capacidade investidora, non son quen de gastalos por culpa de Montoro, porque se inventa unha regla de gasto que debería estar únicamente para Madrid ou para Valencia, para comunidades gobernadas polo Partido Popular gastadoras a máis non poder, e que decidiron castigar e castigaron os concellos, os máis febles da cousa. Repito, a interventora certifica que é un orzamento suficiente e que é un orzamento compensado, e así non lo fai. E hai magnitudes como a Forro que tamén salen positivas, o que pasa que non o vai dicir el, evidentemente non vai sacar as cousas que salen ben. Un breve apuntamento, Maricana, temos que ir a publicidade. Simplemente sabemos que o presuposto é unha estimación, cando faz estimas gastalo nunha cousa e despois saleche outra. O caso é que haxa unha partida para facer o recoñecemento eso e poder pagar esas débedas, eso eu creo moi importante. Quedan claros estes 3 puntos de vista, tempo teremos para continuar con estes aspectos que teñen un cariz económico, pero xa será despois da publicidade. Estes breves minutiños e regresamos.